A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os viños da denominación de orixe Rías Baixas sumaron 290 galardóns na súa participación en concursos enolóxicos nacionais e internacionais ao longo de 2024. Os premios obtiveronse en 9 citas establecidas no calendario oficial da Organización Internacional da Viña e o Viño, as que concorreron as distintas adegas adscritas á denominación dende xaneiro ata decembro de 2024. Destes galardóns, 10 son da categoría Gran Ouro, 83 de ouro, 138 de prata, 50 de bronce e 9 recomendacións. Os viños de Rías Baixas destacados corresponden maioritariamente á Anada 2023, cualificada como boa, aínda que nos últimos anos incrementáronse as distincións ás anadas máis antigas, que cada vez chaman máis a atención do xurado. Estes recoñecementos en prestixiosos concursos internacionais confirman o posicionamento dos Rías Baixas como uns dos mellores viños brancos do mundo. Desta forma, en España obtiveron grandes resultados nos concursos organizados pola Unión Española de Catadores, os Bacus 2024, que premiaron a 38 Rías Baixas, e os Baco, onde conseguiron 48 galardóns. Por outra banda, os Vin España, concurso nacional de viños organizado pola Federación Española de Enoloxía, outorgaron as marcas da DO Rías Baixas un total de 30 premios, entre eles 5 gran ouros. A nivel internacional, os viños Rías Baixas conseguiron 90 galardóns nos Decanter World Wine Awards, que se suman ás 46 medallas obtidas no International Wine Challenge. Outros concursos internacionais que premiaron os viños da denominación de orixe Rías Baixas son o Challenge International do Vin, con 4 premios, o Asia Wine Trophy con 2 galardóns, o Mundus Vini con 15, International Wine Spirit Competition con outros 17 premios. A tendencia observada nos últimos anos nos certames internacionais é un incremento nos premios das anadas lonxevas ou premium, aínda que seguen abundando os viños do último ano, neste caso 2023. De feito, entre as marcas de Rías Baixas galardoadas atopanse anadas do 2014, 2018, 2019 e 2020 ata do 2022. Cabe destacar tamén a gran actuación dos espumosos de calidade Rías Baixas, que recibiron medalla de ouro nos Vin España e no Challenge International do Vin, a prata nos Decanter World Wine e unha medalla de prata e 2 recomendacións no International Wine Challenge. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Cando volves é a pregunta directa coa que o novo vídeo de promoción do destino turístico Rías Baixas interpela o visitante. Unha peza que, ao igual que o resto da campaña, ten o interior da provincia como protagonista. E partimos dun convencemento. O regato, o val, o prato do interior é tan Rías Baixas como a ría, a illa ou as bateas da costa. E todo forma parte desa provincia extraordinaria e merece ser atendido en igual proporción. O que presentamos hoxe é unha viaxe colectiva de hospitalidade, de afecto, de raíces, de sustentabilidade e equilibrio territorial do que todos nos sentimos orgullosos. Podemos desfrutar desa ruta das Camelias que atravesa o interior, ou desa vía mariana, ou de Camiño Taberneiro, ou do propio Camiño de Santiago, do interior, da Vía da Prata e o Camiño de Inverno, non? Ese Camiño de Inverno que xa o di todo, transmite que despois de, cando fai moitísimo frío, pois percorren o Camiño de Santiago pola variante do Camiño de Inverno. Podería pois seguir descubrindo, non? Pero todos os que estamos aquí recoñecemos a Galicia, o noso interior, as Rías Baixas, queremos que entre todos sexamos tamén eses prescritores que despois de o que xa temos descuberto, pois decirlle, poden desfrutar de un paseo pois por esas fervenzas, por eses ríos, por ese regato. A campaña da Deputación de Pontevedra foi estreada por primeira vez na provincia antes que en Fitur, a Feira Internacional de Turismo de Madrid. O proxecto busca poñer en valor os atractivos dos 61 concellos pontevedreses, convidando a todo o mundo a desfrutar dun destino sustentable, desestacionalizado e descentralizado. A Deputación de Pontevedra e Turismo Rías Baixas presenta para o 2025 unha campaña inédita, como nunca antes. Nunca antes a Deputación presentara unha campaña de turismo primeiro na casa e despois fora. A primeira parada sempre era Fitur. Nunca antes unha campaña de turismo da Deputación fixera tan protagonista ao anfitrión como ao visitante. Nunca antes unha campaña provincial decidira cambiar completamente o mar das rías polo mar da beleza e sensación do interior. E nunca antes se lanzara unha campaña onde se vira con tanta claridade que as Rías Baixas están compostas por 61 concellos. E iso, pois, é algo que contemplamos, esa misión, na estrategia Rías Baixas Turismo 61. A desestacionalización é fundamental e a desconcentración dos destinos turísticos, non? Como falábamos precisamente de intentar chegar a todo o territorio co turismo, que o turismo chegue a todo o territorio, non solamente nos destinos que xa son maduros nese sentido, porque ao final, bueno, pues, iso vai a contribuir a que teñamos unha mellor rentabilidade, porque o propósito precisamente das empresas é ter unha responsabilidade, ou sea, unha rentabilidade alta, pero tamén temos que pensar que, bueno, ao final temos que traballar no senso de ter un turismo sostible, un turismo responsable, que a xente que nos visita que teña, bueno, que cada vez consuma máis e gaste máis no territorio, pero ao mesmo tempo respete o entorno e sepa, pois, ao final estar tamén en conxunción cos habitantes do territorio, iso é fundamental, non? Con esta campaña, a Deputación busca reforzar o liderado turístico da provincia de Pontevedra, que xa é a máis visitada de Galicia e a favorita do norte de España, con atractivos como os Rías Baixas Fest, o enoturismo, o turismo deportivo ou os castelos de Soutomaior e Sobroso. Tivemos un 25% máis de turista internacional durante a tempada do verán, que pois o 40% de todos os visitantes que se chegan a Galicia veñen as Rías Baixas. Iso que quere decir que de cada 5 persoas que chegan aquí, 2 elixen Rías Baixas. Que máis podería dicir? Pois que tivemos un comportamento moitísimo mellor que o ano 2023. Por suposto, bueno, pois decir que estamos no top 10 dos destinos a nivel nacional.
pero por riba incluso de Asturias, Cantabria e País Vasco, que son os que fan parte da España Verde. Nos marcamos tomar a dianteira na desestacionalización. Captamos fondos para proxectos singulares que promoven eso, ou mesmo esta fin de semana comenzaban as primeiras estadías en establecementos termais da provincia dun programa pioneiro pensado para familias que eleceren familia, onde ofertamos 3.000 plazas. E engadan a todo isto o Rías Baixas Fest, o enoturismo, datos de récord dos castelos de Soutomaior e Sobroso, turismo deportivo, e desa ecuación sairá un destino infinito e irrepetible como Rías Baixas. Porque Rías Baixas é un motor económico que, en canto a ingresos, no ano 24 nos reportou 3.200 millóns de euros. Rías Baixas é a aposta do goberno para que no ano 2025 destina 6 millóns de euros. Porque Rías Baixas é un motivo de orgullo territorial. E Rías Baixas é a viaxe que nunca remata, sempre volve. Non teño dúbida, ao final o turismo rural ten a capacidade precisamente de traer turismo ao longo de todo o ano. O sea, calquer momento do ano é bo para vir a disfrutar do entorno rural e, como dixen antes, dos grandes establecementos que temos. Ao final encaixa perfectamente co propósito que temos e o que temos que conseguir como sector, non? Que ao final é preservar todo o entorno que temos, preservar as nosas tradicións, a nosa cultura e preservar o entorno precisamente natural no que se desenvolve o turismo rural. López adiantou que o vindeiro xoves presentarase a oferta turística das Rías Baixas en Fitur, na que as experiencias do interior da provincia e a recuperación da Bienal de Arte serán as grandes protagonistas. E nós volvemos a Fitur. Volvemos, como ano pasado, ao stand de Galicia e ali estaremos presentando esta campaña o xoves para lanzar unha mensaxe de acollida, de descubrimento e de oferta singular. Como tamén estaremos presentando e ensinando a Bienal de Pontevedra, que regresa despois de 15 anos. E o queremos facer nunha das feiras máis importantes de turismo do mundo. Creo que para respirar, para desconectar, para decir, pois Galicia sabe ser sostible, Rías Baixas sabe ser sostible, sobre todo, si me permiten, tendo en conta que está a suceder noutras partes do mundo, que por desgracia pois estamos a vivir estes días en California, eses incendios que son devastadores. Bueno, pois temos esta gran riqueza que vamos a ser o escaparate a nivel internacional, por iso apostamos por isto, polo verde, por esta natureza, por esta tranquilidade. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A enóloga galega Olga Verde, a nova responsable técnica da adega Lagar de Fornelo, situada no Rosal, Pontevedra, tras a recente xubilación de Ángel Suárez. Suárez foi durante 3 décadas a alma mater da Casa de Gueira, que elabora as recoñecidas marcas Lagar de Cervera, Pazo de Seoane e o recentemente presentado Lindeiros. Olga Verde, enxeñeira técnica agrícola, enóloga e MBA, e iniciou a súa carreira no mundo do viño no 2007, compaxinando vendimas nos hemisferios norte e sur. Madrid, Chile ou Nova Zelandia. Tamén traballou como catadora durante uns anos para ampliar o seu coñecemento sobre viños do mundo antes de traballar en Terra Alta e posteriormente no Bierzo, onde tamén exerceu como directora da Asociación Bierzo Enoturismo. Ademais da responsabilidade enolóxica, incorpórase ao seu equipo tamén galego Rubén de Castro, enxeñeiro técnico agrícola e máster en sanidade vegetal. De Castro será o encargado de viticultura, xestionando as súas actuais 106 hectáreas de viñedos propios, 88 no Rosal e 18 no Salnés, plantados principalmente con uva albariño, xunto con recentes plantacións das variedades autóctonas Loureiro, Caíño Branco, Treixadura e nesta campaña Godello. Ambos afrontan o reto de situarse á fronte dunha das adegas máis emblemáticas e recoñecidas da de Rías Baixas, baixo coordinación dos responsables do grupo La Rioja Alta.
Os ciclos medio e superior do Centro Integrado de Formación Profesional Politécnico de Lugo da Familia Profesional de Industrias Alimentarias acolleron unha xornada protagonizada polo Consello Regulador das Indicacións Xeográficas dos augardentes e licores tradicionais de Galicia. Os alumnos puideron aprender e vivir en primeira persoa sobre a importancia dos produtos tradicionais galegos con certificado de calidade de maneira práctica. 34 alumnos participaron nunha cata guiada por Sonia Otero, vicepresidenta do Consello e enóloga. Os estudantes, acompañados por docentes, cataron as variedades de albariño godello e híbrido de bagazo de Galicia, así como bagazo de Galicia embellecido, augardente, licor de ervas de Galicia e licor café de Galicia. A actividade foi moi útil para os alumnos que aprenderon sobre a importancia dos paneis de cata, as catas de produto para a súa posterior certificación, o Departamento de Calidade e sobre o consumo en Galicia e fora dela. O alumnado quedou cun bo sabor de boca e a preguntarlles polos seus produtos favoritos, as respostas foron dispares, xa que gozaron de todos eles en xeral, aínda que lles chamou particularmente a atención o bagazo de Galicia das variedades de albariño de godello e o bagazo de Galicia embellecido. Sonia Otero resaltou tamén o traballo do Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia por inculcar ás novas xeracións a importancia da tradición galega debido a que descoñecen a historia relacionada co bagazo de Galicia. A través das catas destes destilados con contraetiqueta que mostra que son 100% galegos e outras actividades, o Consello Regulador outorga relevancia á cultura do bagazo de Galicia como parte da historia desta comunidade para que non quede no pasado. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.